Estoy agradecido, enfermero, a esas doctoras que non paran, que está descuidando dos enfermos con ese cariño e boa cara. No hai nada máis triste que estar só, a familia está desconsolada, está dentro do noso corazón. Nos cantamos voces tanto nada. A sanidade non é un puto chiringuito, solo aquele para os ricos non o vamos permitir. Desesperados todos os traballadores xa están algo cansados dos políticos jalopís. Para a xente ahora o máis importante que poidas vacunarte, yo non me quero morir. Moitas gracias, sanitarios, por cuidarnos, por salvarnos. Apaga luz, vaya factura, chejo, que o contador tira da teta. O PP todo nos privatizou, ahora a culpa é do Coletas. Felipe González larga ya su vida, todo eso gracias a lei dos chicos de Rajoy. Así es España, fato de mafiosos, antes de xulgalo Juan Carlitos xa se nos foi. Viva el rey, que polvazos botaba Corina de Pille, cajos en un convoy. En Dubai yo me pego la buena vida de Froilán, abuelito ya voy. Trae papel, dixolle a súa muller, ali foi todo embalado. Enche aí o maletero José, que igual comeza a andar máis caro. Así é a vida, ahora pa gastalo, si vas invitado unha cajada tes que botar. Non compres comida e o papel de baño, tenche moita fibra, cojonudo pa adelgazar. Freddy, ven, traime levadura e fariña, ai papá, déjana de enredar. Ai, oh, ven, o barco cheo de cocaína sabe o mar, colleu no radar. Que placer na isla das purgacións, algunhas xivas desovaron. Ahora ven, agárrate o collo, que o biberón xa está templado. Así é Marina, de noite e de día, o verá que el mundo a vista xa se lle nublou. Vai se fase rico ese mazarico, a ganar billetes toda conta do seu favor. Hai que ver o que nos poñen entre de circo, sálvame, dixo Jorge Javier. Paquirrín, mami a ti jodeute vivo, ai o ven, a colado Inés.
lo que van publicar son de sus putos trampóns que ainda o sonado é o Cordero de Dios. Cuidado que ali na casa do mar, si miras co que temos ali enfrente, menuda preciosidade o mausoleo do jefe. A festa foi criminal, había ali un mundo de xente, aquí todo está legal, e os empleados doentes. Todo levantado desde Atoxas do Idria. Diz que nos van a asfaltar a calle de Beiramar, a de pasar o Mercedes a toda velocidade. A culpa é dos que estamos no bar, los bares é donde se infecta breve, pero no campo de gol non fai falta PCR. Noemi a escachar, Noemi quería algo diferente, porque aquí o carnaval no me como dija Méndez. Ahora que nos volven a confinar, ahora que no cruzamos o puente, si queredes ir ao bar, iremos pa San Vicente. Bueno, despois desta actuación impenetrable, vamos a terminar, vamos a rematar e vamos a facer dun xeito pornográfico unha canción que durante moitos anos estuvamos vivindo na pobreza, pero gracias a ese tema agora é o día que alcanzamos a máis alta cima da miseria. Por eso vai dedicada con todo o corazón para que vos riades un pouquiño e o pasedes medianamente ben. Así que moitas gracias e sede así de felices. Si podedes, claro. Si non podedes, metro.